carreira de carrilanas de Chantada gaña popularidade ano tras ano. As rúas protagonistas estaban abarrotadas de espectadores. E iso que o cambio da data por mor da choiva fixo que non todos os participantes se puidesen achegar a todo lugar. Nun inicio eran 80 e quedaron en 60, impedindo así bater o récord do ano pasado tal e como se tiña programado. Pero a diversión estivo servida, tanto pola orixinalidade como pola habilidade dos condutores. Todo un éxito polo que a organización se amosou moi satisfeita. Un gran evento para grandes e pequenos.